Vostedes acórdanse perfectamente da canción de Bonnie M, Belfast, aquela que día Belfast, todos, Belfast. Bueno, ben. Os diplomáticos de Monte Alto tiveron a ocurrencia de coller esa canción e elaborar unha letra para dedicarlo ao Berbés. O Berbés. E así saliu o que vai acontecer. Entón, Bonnie M, que foron os que dixeron, bueno, pois estupendo, hai esa canción que triunfou polo mundo inteiro que é de Belfast, os diplomáticos están aquí tamén con Bonnie M, están as cantadeiras do Berbés, que é a canción que leva así título os diplomáticos, Xurxo Souto. Boas noites. Boas noites, diplomáticos, boas noites. Bueno, vamos a ver. Estamos todos esta noite, casualmente, pero estamos todos. Esta é unha noite realmente impresionante. Vamos. Un encontro de magnitudes inconmensurables, xa non polos diplomáticos, que é unha cousa modesta, senón pola presencia das cantadeiras do Berbés e deses míticos bailadores da parte de Ámsterdam que chaman Bonnie M. Unha noite tan bonita que mete medo. Damos instruccións de ruta. Veña. Xa o dixo Galloso, xente toda que aquí acudides. É a historia do mariñeiro que volve ao porto de Vigo, ao Berbés. Ardelle o peito, soa música de Bonnie M, pero el no seu corazón, no sitio de Belfast, ten que berrar Berbés. Imos facer unha proba. Acompañádenos, por favor. La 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 Berbés. Estivo ben, pero hai que lanzar o puño con xenreira contra o mundo ata tronzar a bóveda de Dona Dana, con xenreira. La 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 Berbés. La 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 Berbés. Insistimos, Berbés, coas cantadeiras do Berbés. La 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 Berbés. E ademais coa presencia de Bob e Bonnie M. Por favor, Bonnie M. La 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 Berbés. Cousa bonita, Bonnie, señoras e... Bueno, vaya que conxunción. Bueno, falta música na máis. Aí estamos. Cantamos de Berbés, diplomáticos de Monte Alto da Coruña, cantadeiras do Berbés e Bonnie M. Dedicada a xente do mar, mañán estamos en Cangas, cos mariñeiros do Morrazo. Bob, o mestre de Ámsterdam. It's a dream for mine.
pola xente do bar. Que ademais saben vostedes unha cousa, agora que Xurxo Souto adicáballe esta canción a xente do mar, claro que sí, para eles vai, é que nos enteramos de que Bo Farrell, o líder do grupo Bonnie M, foi mariñeiro antes de cantante. E entón, claro, cando lle comentamos a historia de Belfast e o cambio por Berbés, bueno, estaba absolutamente emocionado. Gracias, Bob, gracias, Bonnie M, diplomáticos de Monte Alto maravilloso e cantadeiras do Berbés. A todos un forte aplauso por facernos vivir estes momentos máxicos no lugar da televisión de Galicia. Bravo, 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 bravo. Que bonito. Bueno, o único que pasa é que non temos sorte co teléfono, retiraron o teléfono, se dá tempo a arreglalo veremos, pero en fin.